de experimentación, imos agora cara a tradición. En toda Galicia hai contos e historias relacionadas co mito da Moura, un dos mitos máis importantes do noso folclore. O antropólogo Rafael Quintia recolleu algúns deses relatos no documental O País da Moura, 11 capítulos que amplían unha investigación coa que gañara xa o premio Vicente Risco de Ensaio. Un pobo de seres encantados, criaturas fantásticas e razas míticas, como os mouros. Este é un mito vivo e que aínda está na memoria colectiva do pobo galego, que pode sair ás aldeas e falar con mulleres e con homes que siguen narrando estes relatos, a veces como unha realidade, vivido como é que un mito, un mito fundacional. En calquera parroquia de Galicia existen lendas sobre este tipo e que son recurrentes. Hai unha diversidade de escenografías, de tipologías, de variantes, pero basicamente configuran un conxunto unificado. Por iso é unha mitoloxía propia. Aí era unha charca, agora xa non sei se onde está, unha charca grande, lamenta. E miña nai dicíame, mira, ves, este é o Pozo da Moura, este ten unha historia. Entón, temos lugares onde se conservan lendas que nos falan de aspectos da Moura que a relacionan coas sereas, por exemplo, zonas do litoral. Noutros lugares, pois, a Moura ten unhas connotacións máis relacionadas co patrimonio arqueolóxico, noutras garda tesouros, está máis imbricada tamén co mito dos mouros. Noutros lugares, pois, a Moura amosa a súa fasquía de ser civilizador e creador, pois dándolle a planta da vide aos veciños ou sementando os berberechos cos que despois podían mariscar e alimentarse. O mito da Moura, ese personaxe da Moura, existe, con as súas diferentes facianas, tamén da vella, existe en moitos contextos culturais e mitolóxicos do mundo. É un mitema, ou un mitoloxema, se se quere, moi, moi extendido, o cual está a falar da antigüedade destes relatos. Represéntanse, ás veces, como seres sensuais, seductores, pero tamén perigosos.